Conocía unha veciña túa de Mera que falábame moito de ti e te vi muchas veces en televisión. Pois, ali, falar ben non costa traballo, e con falar mal non gana nada. Que tal, Ana, como estás? Moi ben, Pois xe dixen moi antes, pero contenta. flipame a túa camiseta feita con cremalleras. Sí, verdad. Aquí no va. Deixa aí a María José, déxame. Que tal, María José? Moi bien. Tú estás jubilada tamén, ou que? E logo non me ves, que che parece? Non sei, podías... Podía que? Pero hai pouco. Pouquísimo, casi nada. A que te dedicache? Pois mira, eu teño un forno de pastelería. Ah, vale, porque podía ser un forno crematorio tamén. Sí, tamén. Teño un forno... Tamén, é verdade. Sí, bueno. Hai que explicarse. Teño unha pastelería e un forno. E traballei primeiro de telefonista. Despois de que me casei, pois xa casi Na panadería? sempre... Non é panadería, é Hai pastelería. Entón, eso que estou vendo aí é da súa pastelería, Ana, eso que ven por aí. As roscas. Pero eso que maravilla é eso, mira pai, mira pai. Ten as mellores